A Asociación de Familiares e Enfermos de Alzheimer e outras demencias, AFA, leva preto de 20 anos mellorando a calidade de vida das persoas usuarias e das súas familias en Viveiro. Unha labor que a deputada de Economía, Carmela López, destacou durante unha visita ao centro. Acompañada do presidente de AFA, José Fernández, da coordinadora do centro, Ana Sollosa, e de outros membros da directiva, Carmela López comprobou o estado das obras do edificio que lles cedeu o Concello, e no que a asociación centralizará a totalidade dos servizos que presta. A Deputación de Lugo vende renovar a súa colaboración coa entidade que atende a case 50 veciños e veciñas da comarca da Mariña, cunha chega de 12.000 euros destinada á realización de obradoiros de prevención dirixidos ás persoas con deterioro cognitivo leve, en concreto para manter a súa capacidade funcional e preservar a autonomía das persoas con perda de memoria asociada á idade.